da sesión plenaria. O primeiro é a ratificación, se procede da inclusión dos asuntos, en realidade, todos referentes ao mesmo, na orde do día. Isto é porque non houve comisión informativa e que non haber comisión informativa temos que aprobar ou incluílo na orde do día. Vale. O razonamento de por que é así, xo vistedes no expediente. Si queredes preguntar algo sobre eso. Sí, bueno, que pasou para que non tiñamos claro eso, que o tempo que pasou é o tempo que vai pasar, porque era a seguinte, os prazos. Sí, están xustos, pero é porque vistedes cando chegou, houve primeiro unha resolución, logo correxiron e mandaron outra porque se equivocaran os técnicos da outra administración no cálculo, correximos e chegaron xusto no mes en que estaba a persoa que tramita esos expedientes, estaba de vacacións, vale? E que era o Departamento de Contratación. Entón, cando chegou a secretaria e empezamos a mirar, bueno, eu xa tan pronto chegou esa persoa, recordei todos os proxectos, había máis que pendientes, pero justamente despois, cando chegou a secretaria, detectouse este e que estábamos nos posplazos, pois, moi ao limite. Por iso traemos agora, e se a levamos ao 29, creo que non chegamos a tempo nin de broma para contratación e execución. Sempre quitan estas convocatorias, a resolven sempre nas mesmas datas, moi próximas a fin de exercicio. O mes de agosto é un mes, como todos podemos comprobar, inhábil no noso país. Non é que sea inhábil, pero a moitos niveles sí, porque se contratas non empezan a facer porque non lle suministran. Se temos unha avería en depuradora, hasta outubro non vai a estar aquí a peza, se encargou fai un mes. Así todo. En fin, e preguntamos en varios sitios. Votos a favor da ratificación da inclusión dos asuntos na orde do día. O segundo punto de aprobación inicial se procede da modificación orçamentaria 24/2023. Tenes tamén a documentación aí. Está todo ben explicado, se ve as cuantías do ano 23, tanto as da Gader como as que ten que aportar ao Concello. Tamén podedes decir porque cando se fixo o presuposto non se contemplou. Pois non podo ser porque non estaban nin publicadas as bases. É máis, é que cambiaron as bases este ano. Sempre estes proxectos había que telos cerca de instalacións agropecuarias. A uns metros, o sea, ahora mismo non os teño memorizados, pero sempre era aí. Pois este ano cambiou. E é acceso a núcleos rurais e ese acceso que este preferiblemente, puntuaba máis, conectado con carreteras, ben da Diputación, ben da Xunta. No caso do Castro, aparte de que era unha necesidade evidente, está conectada, neste caso, con unha da Xunta, que vai Noia Padrón, ou Noia Augas Santas. O sea que se nós fixésemos o proxecto como saleu durante estes últimos 10 anos, teríamos que retiralo e volver a facer outro. Nin coincidiría, bueno, non há nada máis que explicar. As cantidades atendes, non teño nada máis porque é a verdade así. As cantidades están aí, tanto as que temos que aportar nós como as que ten que aportar a Gader. Son en total 62.163,99 e o acceso ao Castro. No ano 2023 temos que a Gader aporta 21.577,12 e o Concello ten que aportar 4.531,20, pero tamén temos que ter previsto para o próximo presuposto pois o seguinte, non? A modificación de crédito xa o vedes, non a tiñamos aí, é para clara, como había outra área de gasto dentro do capítulo 6 en que podíamos mover, son como caixas, mover desa área a outra área, por iso traemos esta modificación. Vedes aí da área de gasto que é... Está todo explicado, claro. Bueno, claro, se hai unha dúbida, pois preguntar. Sí, non, en canto ás partidas orçamentarias entendemos o cambio, con que teñen que ver, tanto os dous
apartados que, ao fin e ao cabo, son 2 puntos que se resumen, non? En realidad. Pero o que nos parece que, si, ademais, vostede falaba do tema da comisión informativa, o que nos parece que faltanos información, non é só o feito de existe esta modificación orzamentaria, gustaríamos ver o antecedente, o vostede explicaba agora o tema de que das bases da convocatoria, iso é o que nos gustaría ver, xa que... Ver as bases? Non, as bases da convocatoria non, polo menos o contido do proxecto, polo que se fai esta modificación. O proxecto, o que nos presentamos tan pronto sale o convocatoria, porque antes non pode presentar. E o que presentas teña que reunir unhas características. Temos varios desos que conectan con unha desas para que puntúe, máis que conecte con carreteras dese tipo e que sea un acceso a un núcleo rural. O Castro era unha petición que estaba xa de vello e aparte que é unha necesidade, aparte que unha porta de madeira e esa necesidade multiplicouse por mí porque xa sabemos todos o que pasa cas portas de madeira. En que estés a posteriori encima, a posteriori porque non te enteras hasta que ves ali a madeira, fun a vela e que unha necesidade e meteruse ese proxecto. O proxecto, se queredes ver, incorporase, podedelo ver mañá, o sea, vir aquí e pedirlo a que leva a contratación, que é José, e se está para, non sei que se incorpora Arturo, non estou segura, pero tamén pedirle o proxecto a un dos dous, da igual. Si se me permite... Sí, claro que sí. Digo, porque mellor se queres a poden acceder. Este expediente de contratación xa está publicado na plataforma de contratos do sector público. Entón, se o buscan por Concello de Lousán, xa está ali o proxecto publicado. Porque, quero dicir, o expediente de contratación xa foi aprobado e se tramita de xeito anticipado, porque se non dan os prazos para licitar e poder justificar. Entón, neste intre, se mal non recordo, porque, quero dicir, o expediente de contratación está aprobado, creo que xa está publicado desde o 30 ou o 31 de agosto na plataforma de contratos. Pero, bueno, se o queren ter, tamén o solicitan ao técnico e se lle manda por correo electrónico. Non, pero si está na plataforma. Sí, na plataforma está. Eu sei que firmei o envío a plataforma, o venres, o cal ten que estar, xa non me acordaba. Ten que estar publicado. Está publicado. Aprobamos entón esa modificación orzamentaria 24/2023, perdón. Votos a favor? E o terceiro punto de aprobación se procede do incremento dos límites cuantitativos nos contratos plurianuais en relación ao expediente de contratación 16/2023. Bueno, que tampouco hai máis que comentar, porque ao fin e ao cabo, xa digo, son 2 puntos que se resumen. Sí, pero bueno, teñen que ir separados. Votos a favor da aprobación? Pois nada, moitas gracias.